Vamos, Manu, este é o teu, Manu. A xente non quede mirar. Manu vai colocar o balón. Está o especialista do lanzamento de penaltis do Lugo. Manu colocando o balón. Dale calor, Manu. Vamos, Manu. Xa che digo, Manu. Aulés intenta poñer o nervioso. Venga, Manu. Dale, Manu. Marca, Manu. Por favor. Venga, Manu. Dale, Manu. Dale carreira. Aí vai, Manu. Manu, Manu, gol, gol, gol. Everyone seems to know the score. They've seen it all before. They know they're so sure. Xa estamos aquí. Gracias, Orni Marions, por ese seguimento. Como estás, Vieito? Pois moi ben, como sempre, máis ou menos, querido Cabo. Fantástico. Hoxe tenemos unha fin de semana, estamos ahora mismo moi pendientes ao Lugo, que estuvo pendientes a piques de marcar, Sí. Nada. No. Nada. Sí, bueno, estaba apretando un pouco a portería rival. Pero nada, decía que, como sempre, pero que bueno, un fin de semana con pouco fútbol verdad? Sí. Terceira división xa solo se xogou o grupo de permanencia, en segunda B tamén, é o que queda. Bueno, E o Celta B. pero algo traemos, non? Sí, traemos E o Celta cousiñas, B, sí. traemos cousiñas que nos dan para falar longo, entendido. Di Antón Vieites que está nervioso, supoño que polo partido do Lugo. Nós tamén estamos nerviosos, pero non imos dicir nada por si o gafamos, que sería moi clásico. Entón, eu digo que vai perder 2-1, que mete agora o Albacete. Ti, Vieito? Que mete o Albacete, dis? Sí. Ojalá. Eu penso que vai gañar o Lugo. Vendo a parte que están xogando bastante ben, están sendo bastante arriba. E bueno, ollo. O Lugo Están que los parecía están los gafando. o que sí, que levaba unhas semanas. Eu levaba unhas semanas dicindo que iba a descender seguro, que o veía moi mal, porque é unha realidade que o veía moi mal. Pero bueno, que a vitória do outro día parece que se empeza a albiscar un pouco a salvación, non? Un pouquiño máis cerca, aparte, bueno, resultados favorables dos rivais este fin de semana, de que da maioría, gañando hoxe, Claro. télleno bastante de cara, a verdade. Eu por iso digo que vai perder, para facela o contragafe, que che están dicindo polo chat. Que val facer o do contragafe. A de tomar roncero, non? Claro, tío. É que Pode nós, ser, sí, pode ser. tal e como funcionamos ata agora, é mellor dicir que vai perder, sabes? Bueno, logo que? Sí, a verdade que sí. A verdade que sí, a verdade. Eso, imos falar do Lugo, imos falar do partido de hoxe, do outro día, que foi espectacular. Foi un gran sábado, por certo, porque gañou o Lugo, gañou o Depor a banca. Que é que claro, eu non marca agora, Cabo. Casi marca agora, Juanpe. É que eu non Tivo estou un remate ben. de cabeza, un centro de dende a banda esquerda, un remate de Juanpe no punto de penalti que se foi arriba por pouquísimo. Está apretando moito o Lugo, quedan 13 minutos, apretando moito. Bueno, pois andaremos atentos ao partido do Lugo, pero que che parece se a vez vemos un pouco o que pasou este fin de semana, que tamén houbo cousiñas. Dámoslle. Paréceme perfectísimo. Pois perfectísimo, vimos. Cabo, como ten que Que ser, lle damos? 2 días despois trátase deso. Por onde queres empezar? Terceira, Coruxo, Celta B. Temos de todo, Vieito. Por onde queiras, deixoche elixir a ti. Pois comezamos pola terceira división. Paréceche, xogaba o grupo da permanencia. Paréceme fenomenal. E hai moito que falar aquí, Paréceme fenomenal. Mira, Sí, que hai moito que falar. Pasaron cousillas importantes, a verdad, bastante decisivas para varios dos equipos. E bueno, está case espadas en todo alto, podemos sí. decir. Por exemplo, Ribadumia xogaba contra as Pontes, que quizáis é o peor visitante de toda a categoría. Iba gañando 2-1. O as Pontes cales sen xogarse nada, empataron ao final. Ao Ribadumia. Sí, porque ao final tampouco te podes fiar de ninguén. Aínda que haxe equipos que teñan, por exemplo, os Pontes, que está xa bastante descolgado, aínda así, bueno, eu creo que todos os equipos queren, polo menos, pois deixar unha boa imaxe nestes últimos partidos que lle quedan. Pero ainda así é mítica de apretar, é que eu casi que non comprendo este empate do Ribadumia, tío. De verdad. Na Senra, non sei. Son os que pasan. Sí, o fútbol, é o bonito do fútbol, pero perde unha oportunidade única.
como pasou no Unión Deportiva Ourense Estudiantil, que iba gañando 2-0 tamén, un dos equipos que mellor estaban, e, bueno, ao final remontanse na Sí. casa. É que hai moita igualdade, cabo, moita igualdade, e ao Moi- final é iso. Todos os equipos, ao final todos os xogadores se xogan cousas, porque, bueno, xa sabes como é isto do fútbol, aínda que o teu equipo estea descendido ou prácticamente descendido, A honra. mellor o ano seguinte non estás aí, o mellor, pois non sei. E, bueno, sobre todo hai que deixar sempre unha boa imaxe. Ostra, e a que foi unha vitoria increíble, moi boa foi a do Viveiro, que nos últimos minutos, creo que foi no 86, apareceu Vicente, se non me equivoco, e marcou o 0-1 en Atios para levar os 3 puntos. Sí, Vicente no 87. Fua. Sí, foi unha victoria aparte nun campo moi complicado. O campo do Atos é un campo complicado, no que é complicado sacar puntos, pero que o Viveiro está increíble, 3 vitorias Sí. consecutivas. Bueno, a verdade é que o ten bastante de cara para salvarse. Eu, xunto co Ourense, vexo Sí. moi fortes os dous e con moitas posibilidades. E que ten moitas posibilidades tamén é o Arzúa, que gañou en Pontelles cun gol de Ibalotelli. Que che parece, Vieito, o Super Arzúa, o queixo mecánico, o ano que ven en terceira? Ou que? Posible, o que pasa é que, bueno, ainda quedan xornadas e tampouco levan unha ventaxe tan folgada como Claro. os dous primeiros. Pero, bueno, sí que é certo que ao final é unha vitória importantísima. E, bueno, seguindo un pouco no que comentaba antes, ao final, Pontelles, ainda que vaya de último e fundidísimo xa descendido, pois é que non te podes fiar de ninguén. Todos os campos son complicados, calquera equipo xa pode liar. É moi complicado sacar puntos neste grupo. Complicado é Calavagueiros. Vaya manciña que lle mete o barco ao paio saco. Pobre Adrián Rama, Non puido parar Sí. máis goles. A verdade é que sí, non se lle deu moi ben o fin de semana ao bo de Adri Rama. No, e marcou todo un referente, un golazo David Álvarez, tío, o francotirador. Que golazo de falta, como lle gustan a Sí, él. sí. E nada, eu penso que, Sí, mira, sí. gañaron os 4 equipos que creo que van a quedarse na categoría, que son o Barco, Arzúa, Viveiro e Ourense Clube de Fútbol. Sobre todo despois Oye, dos... espera, Cabo, que creo que hai penalti a favor do Lugo, creo. Ollo, Ou non? temos penalti. Vamos, espera. No, esto... espera que Bueno, eu vou no parar por si acaso. Golazo de Óscar Martín, sí. Foi espectacular o gol de Óscar Martín, para min o gol da xornada. E... Para mí é penalti. Para mí é penalti o do vai Lugo, haber penalti... Para mí é penalti o do Lugo. No Carlos Belmonte, A querido Cristian Dixon. Ramos. Que vos iba a decir? Sí, mira, que nos di Cisco polo grupo, importante. Juan Ribeiro, un clásico que levaba 6 anos no Paio Saco e na Porta Santa, non seguirá a vindeira campaña. O coruñés, Juan Ribeiro. Mira, teño unha anécdota, creo que estabas ti, que fomos ver o Estudiantil... Estabas, verdade? Fomos a ver o Estudiantil contra o Paio Saco, estaba Juan Ribeiro na grada. Estaba. Como berraba, Estaba? Juan Ribeiro na grada. Sí, que estaba. Señor, estaba sancionado, aparte coincideu que estaba aí ao noso lado. Sí, sí. Sí. Estaba enfadado. Sí, bueno, porque tamén tampouco lle foi demasiado ben ao seu equipo ese día, e sí que se mostrou enfadado. Sí. Sí que se mostrou enfadado. Penalti sí ou non, por Pero favor. bueno. Penalti sí ou non. Non foi penalti, non foi penalti. No. Non foi penalti. Entón sí. Non o pitou. Joder. Non o pitou, pero para min é penalti, Joder. Encarou Cristian Ramos ao defensa. O defensa, sabes este cabo de soltar a perna así para atrás cando che pasa un xogador que te rebasa por Claro. detrás. Para min tiro, pero bueno. Xa está, non o pitou nin o vai pitar, non? Joder. Non, non vai pitar. Un roubo máis ao Clube Deportivo Lugo, Vieito. Nome, de roubo non sei se se Nah, pode falar. estou de broma. Aparte tampouco é un penalti clarísimo, pero bueno, vendo que se está pitando por aí este ano, pois podía pitalo perfectamente, Bueno, a verdade. a ver se marca un Pero goliño ao bueno, Lugo. a ver, Podíalle dar andan aí, Podíalle dar o Barco un gol dos que meteu o Lugo. E xa estaba. sí. Ostra, o Sí, que un falamos par antes, o partido foi espectacular o do Estudiantil contra o de Ourense. Vaya remontada, Sí. Cun... Sí, e aparte é un partido que, bueno, eu creo que, polo que vin en redes sociais, sobre todo, creo que a xente do Ourense que o veu un pouco como unha oportunidade perdida, non? Porque era, ao final poñanse aí con 38 puntos, moi cerca da salvación, e despois é un partido que en teoría xogas na casa, xogas contra un equipo que estaba prácticamente descolgado se non gañaba.
E bueno, ao final é tamén darlle vida a un rival. E cun En a heroe... casa, e gañando 2-0. Sí, e cun heroe no Estudiantil non moi esperado. Marcou Chiño primeiro, pero despois doblete non de Antón Vilas, de Anxo Vilas, o seu irmán, lateral esquerdo. Anxo Vilas. E vaya 2 golazos, tío. E sobre todo para min os dous son 2 golazos, pero para min o segundo é espectacular. A que sí? O segundo a min parece un gol a xente normalmente quédase co primeiro, que é un traiolo, aquí o vemos, boom. Pero o segundo, a min pareceme que hai que ter unha calidade técnica tremenda. Para pinchala a min no parece ar, mellor o na segundo que o primeiro. A min casi que o segundo o control dándose a volta, o sea, baixala tamén. Ese balón que viña con neve Sí. e dándose a volta ao mesmo tempo, bueno, despois a Mira, definición perfecta. Control, é que hai que ter moita calidade, Buf, pareceme A increíble. mí parece mellor o segundo, Sí. pero sin dúbida, Sin Sí, dúbida, señor. a verdade. Pois aí quedan os resumos. Creo que este era o último que tiñamos. A ver. Vemos repetido ese magnífico control de Anxo Vilas. E sí, penso que sí, é o É último. espectacular, é espectacular. O Sí, sea, sí, sí. A mí parece un gol espectacular. Vale, pois O primeiro, sí, home, está ben, é un golpeo forte desde lonxe. Bueno, está ben, pero bueno, isto é, non sei, que o fai no algún destes fenómenos que todos sabemos, están botando na tele 3 semanas. por exemplo, dime un zurdiño que xa controle así e meta así, que non sexa Messi. Zozulia, por exemplo, o que acabo de ver é un xogador moi característico, con as ideas moi controvertidas políticamente. Sí, se o fixera co Zozulia sonaría máis, sairía máis nos medios de comunicación españois, seguramente. Comentan aquí que fallou unha Albacete bastante clara. Certo, Vieito. Sí, Bueno. Zozulia, precisamente. Que falle. Bueno, así quedaría a clasificación entón. Ourense Clube de Fútbol con 44, empatado co Viveiro, tamén con 44, Arzúa 40, Barco 39, seguido por Ribadumia 36, Ourense 35, despois Fisterra, Estudiantil con 30, e despois os que veñen que penso que xa non teñen opcións, non sei se me equivoco, pero... Bueno, eu creo que, opcións teñen, pero bueno, virtualmente están descendidos. Eu casi a partir do Penal, Ourense, penal, Vieito. Penalti para Albacete. Creo que hai penalti para Albacete. Efectivamente, penalti para Albacete. A Zozulia, mira, un centro, pero que penalti. É que pitar estes penaltis, mira, é un balón colgado á área. Zozulia, na esquina da área, peina, non sei moi ben para onde, batelle no brazo a Diego Alendi, que sacou o brazo a pasear, estaba cubrindo por detrás. Un penalti absolutamente tonto, pero bueno, sí, dalle na man, o tío ten os brazos abertos. A verdade é que é máis gestionado por Alendi. Mira que eu penso... Un balón que te digo, na esquina da área non é ningún sitio. Pero bueno, vamos a ver se o para Cantero. Veña, pois facemos un parón e que o pare Cantero. Mira, penso que o Vai para. Álvaro, o zurdiño do Albacete. Vai no parar. Do Albacete. Para o Vai no fijo, parar, mira. sí. Non o vai parar. Está cagado. Non o para. Fijo Está que... Cantero poñendo nervioso o lanzador. Mete o fijo. Aí vai Álvaro. Parouno. Contra Gafe. Toma, díxencho. Balón ao medio, tío, ao medio. tío. Ao centro da portería. E Cantero non se moveu. Fixo estatua e chapouno. Non me vai tocar a lotería nunca. Mi madriña, E pero agora- cuidado que siguen apretando. Daste conta que hai que utilizar o contragafe. O contragafe, Sí, señor, tío. sí, señor. Espectáculo. Que penalti tirado. bueno. O centro, aparte, sabes, como sin... Que tirou non está como con desgano, mellor, parecía. Así lleva Balón o ao Albacete. media Así lleva. altura, Cantero. Tamén é complicado moitas veces que o porteiro, nun momento de tanta tensión como este, Se quede no medio. que se quede por aguantar e quedar, esperar a onde vai o balón. Moi bo porteiro Cantero, a verdade, a min encántame. Bueno, Pero nada, penalti un desastre. a verdade, seguimos ca terceira división, entón. Seguimos. Veña. Sí, vou conectar aquí o meu orden. Bueno, pois nada, iso. Ribadumia Ourense, sobre todo a UD, desperdiciou unha oportunidade única. Cantero parando al fascismo. Gústame moito esa declaración, Pode ser un titular para o partido, se finalmente gaña o Lugo. Cantero parando al fascismo. Estaría ben. Boas noites, Jimmy Floyd. Sí. Bueno, o dito, eu penso que a UD Ourense e o Ribadumia desperdiciaron unha oportunidade única de seguir loitando e...
A ver, gañaron os 4 de arriba. A ver, de seguir loitando, home, Sí, sí, está siguen. claro que estaría aí. Pero bueno, Siguen Ribadumia ao loitando, final, siguen pois Efectivamente. ainda ten bastantes opcións, está a 3 puntos de Obvio. salvación, ainda quedan moitas xornadas, porque aquí neste grupo quedan moitas xornadas. Quedan exactamente 5, pode ser. 1, 2, 3, Claro, 4, claro. 5, sí, 5 xornadas, son 15 puntos, home. Decir que equipos como Ribadumia ou de Ourense No. fracasaron No, estrepitosamente tampouco. refírome que perdiron oportunidades únicas ante equipos que en teoría non deberían darlle complicacións. Os dous na casa, co partido por diante, non sei. Simplemente Sí. eso. Pero que che vou dicir, canto queda, Sí. José Francisco Vieito? Preguntan no chat. Quedarán Nos nada, quedan, non? vamos a entrar no 90, estamos no 89 e 50, 89 e 51. Nada, en breves saltarán un cartelón co desconto e pouco máis. A verdade é que está o partido moi aberto agora mesmo, porque os dous equipos parece que queren ir pola vitoria. Evidentemente o Albacete non lle vale de nada empatar prácticamente, porque Claro. está incluso peor último. co Lugo. Sí. Sí, a min, si é máis descolgado. Para min, un empate do Lugo tampouco me parece tan malo, realmente. O Albacete desde que chegou Fran Noguerol, vese un equipo máis sólido, máis rocoso, Bueno. non sei, máis complicado de superar. Que parece no min. 3 minutiños de engadido nos comentan. Sí, señor, 3 minutiños. Volve caer Zozulia na área, outra vez, na área do Lugo. Nada. Pero nada, Sigan, toda a cousa. sigan. Uf, Joder. Que está pasando? pero bueno, bueno, está apretando o Albacete tamén agora, un pouquiño, pero bueno. Vale. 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 Pois que facemos? Pasamos a segunda B, que hai cousiñas a comentar, e mentres que acaba o Pasamos partido a do segunda Lugo. B. Veña, pois imos co partido do Coruxo. O do Pontevedra non o temos, desgraciadamente, pero bueno, despois comentaremos o que lle pasou ao Pontevedra. O Coruxo xogaba contra o Real Oviedo B, contra o Oviedo Vetusta, non? Chámase. Sí, Oviedo Vetusta, creo. Bueno, oficialmente eu creo que é Oviedo B, Real Oviedo B. Ajá. Despois non sei, se é Vetusta ou antes era Vetusta, agora non sei. Mima, que che pudo mojas Chaboura, Si que é che pudo. Pero é moi bo. Ten mochila, leva mochila posta. Pero moi bo, ai, que moi bo. Bueno, Pois o Coruxo, a verdade é que moi ben. Noraboa para o Está, Coruxo. bueno, levan xa unha temporada, bueno, unhas semanas, un par de meses a un nivel moi bo. Desde os últimos partidos da primeira fase, a verdade é que están en liña ascendente. E bueno, moi merecida esta permanencia, sí, sen dúbida. permanencia para o Coruxo, noraboa para o equipo de Michel Alonso. Non podemos decir o mesmo do... Bueno, empatou o partido, hai que recordalo, contra o Oviedo Vetusta. 2-2. Sí, mataron a un, sí, pero bueno, ao final empatas en Oviedo, un campo complicado, un rival que está aí contigo para salvarse, ao Sí, final. é que, claro, Bueno, rival que tamén visita o Pontevedra na vindeira xornada, na última. Na última. Ese partido, Vai ser- ese partido de vida ou morte en Pasarón. vale o empate ao Pontevedra, pero cuidado. No, bueno, igual non lle vale, Cabo, porque Xa, bueno, como xa, sabes, sí. o terceiro posiblemente non, o sea, pode ser que non entre, non? Porque Ollo, o peor terceiro non, non se salva. atendo o partido, que pasou en Lugo? O sea, en Albacete, pasou algo? Uf, pois nada, casi marca o Albacete, casi marca no 92-30, un balón, un centro, non sei de quen foi, dun mediocampista do Albacete, un bo balón aí á área, sai cantar un pouco a por uvas, e Ortuño que lle pica a cabeza por encima, e agora vai o Lugo, oi, Que? que acaban de ter o Lugo, Cristian Herrera me parece que foi a que acaba de ter, pero acabou. Mandou na arriba, Dios. solísimo, un pouco para atrás do punto de penalti, mandou na arriba. Increíble. É que xa te digo, o partido está, bueno, ahora pita ao final o árbitro. Vale, Acabou. acabou. Acabou, final. Un pouco despropósito a nivel defensivo por parte dos dous equipos, sobre todo, E a nivel de definición tamén, porque as dúas que acaban de fallar en 30 segundos, os dous equipos, Ollo. increíble. Oiches, Vieito, dinos o rei Fabiano, gustan os retos. Puxo, se traedes a Chaboura aquí e facedes unha entrevista, ainda vos invito a unha mariscada. Canto apostas, Fabiano? Se nos invita unha... Eu Falamos falámoslle mañá mesmo. mariscada, traémoslo seguro. Pois, Traémoslo. Chamámoslo agora e mañá xa está. Traemos aquí a Chaboura. Nós por unha mariscada pasámoslo espectacular. Facemos o que sexa, Ai. prácticamente, o que sexa. Anda rebelde Naibut, O Naibut este anda borrando os mensaxes. Que che iba a decir? Pero, joder, eu por unha mariscada falaballe xa mañá, a mojiña. Saberá falar galego?
Home, sí, supoño. É Si non- catalán, É medio catalán e creo que ten... Bueno, polo nome parece de orixe marroquí, non? Ten que saber, cabo, ten que saber, ao final o galego é moi fácil de Sí. entender. Se lle falas despacio e se repites as cousas se é necesario, calquera pode entender. A ti se che falan catalán, se che falan despacio e se algo non entendes, te o repiten, tamén non entendes, home. E o galego é máis fácil. O sea, parecese máis, non é máis fácil, parecese máis ao castelán. Ti que idiomas manexas? Eu, Sí, en eu plan, todos, que... eu todos. A ver, ó. Eu, Sabes a falar ver, sei falar, bueno, galego, castelán, rumano? Rumano? Romano sabía antes, o que pasa é que se me esqueceuseme un pouco. Nada, pouco máis, a verdade, inglés un pouco, portugués tamén, Chaporrealo. como di a xente lo entendo pero non lo hablo. Un clásico. Sí, sí. Non sei, Ostras. pouco máis, a verdade. Ainda te defendiches en portugués cando pillamos aos peregrins portugueses ali en Opino. E dices, o xogo. Pero, Bueno. realmente hai que dicir que o portugués e o galego prácticamente, home, pode cambiar así, cambian cousas evidentemente, tal, pero bueno. Sobre Claro. todo se vas a zona do norte de Portugal, pois bueno, Parecidísimo, son digamos sí, sí, moi semellantes. A Viana do Castelo. A ver ali o castelo. Bueno, que che iba a dicir? Entón, clasificación. O que falábamos, Coruxo, salvado. Despois, Salamanca, Pontevedra e Oviedo B van estar aí. Sí, bueno, sí. Un duelo... Sí, do Pontevedra cabe dicir tamén que, bueno, xa como xa saberedes todos, empatou 2 en casa do Lealtad, iba gañando 0-2. E realmente, bueno, non sei, tuveron moitísimas ocasións para sentenciar aínda máis o partido, que xa estaba bastante sentenciado, penso eu. Pero, bueno, un pouco o que leva pasando co Pontevedra toda a tempada, non? Pensei Que que ao ibas final decir, que ibas decir toda a vida. erran, Pensei que ibas decir o de toda a vida. Pero no, toda a No, tempada. de toda a tempada. Que se meteron un problemón, porque agora vas a xogar todo no último partido, bueno, xogas na casa, pero contra un rival que está xogando exactamente o mesmo que a ti, posiblemente non valga o empate. Porque hai un equipo no outro grupo, que non me acordo que equipo era, non me acordo como se chamaba o equipo, non me acordo. Tería que miralo, pero Sí, era un hai equipo que se gaña de 11 ou algo así. Ten que meter unha goleada que dis... como non? Que va, si, o rollo é, o sea, se gaña o Pontevedra, sí, pero se o Pontevedra empata e outro equipo gaña, o Pontevedra creo que queda fora. E se empatan os dous, El creo Villarrubia. que habría que ir, O Villarrubia. Villarrubia, correcto. Que grande o Rei Fabiano, está informado. Eu o Rei Fabiano fichaba Sí, como señor. colaborador, Sí, señor. Estaría ben tamén que nos dixera de onde é, porque o tema da mariscada Sí. non é o mesmo que diga unha persoa de Melide ou de Estrada como nós, que o diga un Non tipo sei de Carril ou de... Non sei se será de Boiro por aí, Sóname. Pode ser, Bueno, pode ser. o dito, que o Pontevedra vai ter unha final o domingo, non? Creo que sí. Bueno, Eu non sei se está na federación, ainda non está posto horario, pero bueno, imagino que sí. Será, sí. bueno. E nada, A ver que pasa. eso, Non sei. sí. Eu, Bueno, a ver, home, sinceramente, debería gañar, o sea, por equipo Sí, debería sí, gañar sí, o Pontevedra. O que pasa é que ao final o fútbol son sensacións, e a verdade é que as sensacións do Pontevedra son horribles. Claro, e ademais é unha final, que é unha final. Entón, supoño que os xogadores irán a como a iso, como se fose unha final, pode pasar calquera cousa. Eu non concibo que o Pontevedra descenda, que o ano que ven o Pontevedra vai a xogar, por exemplo, ao campo do Silva, como dixemos outro día. Non o concibo, pero bueno, podría pasar. Podría pasar. Podría pasar, de feito, non fai tantos anos que pasou. O que pasa que, bueno, pero claro. o que pasa que agora este ano sería peor aínda, porque en vez de baixar a cuarta categoría, baixarían á quinta categoría de España. Bueno, non sei, en todo caso, sería un pau durísimo, e hai que pensar que hai que gañar o partido e salvar o equipo e punto. Eu penso Sí, que, aparte, pode ser tamén a nivel económico moi complicado descender para Pontevedra, porque imagino que este ano terían que facer un esforzo moi grande e non sei, sería complicado. Sí, sí. Pois bueno, pasamos agora ao que era o soño do clube dirixido polo Celta B, que acabou perdendo contra o Athletic de Bilbao, contra o B. Sí, bueno, a ver,
hai que decir que bueno, que é realmente un atraco, non? Porque, bueno, a expulsión... Sí. É que Sí, así de certo, claro. certo. É punto. O sea, ti non podes chegar a un partido como estes, a unha final como estes, porque isto ao final é unha final, unha fase de ascenso, un partido único, e non podes os árbitros non poden expulsar a un xogador polo que expulsaron. O sea, Non pode ser. É unha locura, é unha locura. Para min a xogada esa, para min é unha falta dubidosa, incluso, non é nin moi claro. A min bueno, que ao paréceme final de tolos. Paréceme de tolos esa expulsión, o sea, é cargarte a temporada dun equipo nunha xogada tan... É que, como se che ocurre expulsalo? É que non o entendo. Non sei, eu non a verdade é que non entendo. Non entendo Mira. e bueno, ao final está claro que o partido está totalmente condicionado por iso. Sí. Totalmente. Bueno, e tamén condicionado porque hai un xogador do Athletic de Bilbao B que se chama Cabo e tiña que marcar Cabo, claro, para joder o Celta. É certo. Que animalada. É certo. Por certo, Sí, bueno, Ben Williams un incordio para a Sí, defensa, a ver. cuidado. Moi bo xogador, moi bo xogador. Ao final é un xogador que está xa xogando con certa asididade no primeiro equipo. E bueno, que polo que din que é mellor que o Irmão. Que é como el, pero técnicamente. Máis gol. Cuidado. Mira, din O xogador é moi aquí, bo. din aquí, eu entendo, pero se pita falta ten que expulsalo. Eu creo que non, Para porque min non. mira, a norma esa de último home e expulsión, aínda que xa árbitros que siguen aplicando, iso fai 2 ou 3 anos que o quitaron do reglamento. O sea, agora non é así. E ademais, para min, van dos defensas do Celta, é que van un ao lado do outro prácticamente. Sí, é que eu non entendo. O sea, Non me entra eu na entendo que cabeza. pita falta, pero para min o de expulsión a mí non me entra na cabeza. Non me entra na cabeza. Bueno, unha primeira parte igualada, aquí vemos a expulsión. Aí vai, é que casi nin é falta, tropezas o xogador do Atlético. Para min a falta moi dubidosa, a falta. Para min a falta moi dubidosa, É porque que van os gana a dous xuntos. posición. Eu a verdade é Sí. que non, mira, aquí o pase, aí vai. Agarra un pouquiño, pero é que eu non sei, a pel moi fina aos árbitros últimamente, dá má sensación. Aquí vemos o gol o primeiro de Cabo, precisamente, o meu primo. Bo tipo. Bueno, despois tamén, home, que a mí non me gusta falar destas teorías raras, pero bueno, hai que comentar tamén que sempre o Athletic de Bilbao sempre é un club bastante ben considerado polos árbitros, o sea, sempre é así, joder, que non é ninguna mentira, sempre é un club ao que tratan bastante ben. Estás dicindo que os árbitros condicionaron a arbitraxe a favor do Athletic de Bilbao Ando. Neste partido? neste partido. Home, neste partido, por suposto, porque a expulsión para mí non é expulsión na vida. Pero que o fixeron é o aposta. que disco, é que se esa vermella cabría en todos os partidos 5 contra 5, Efectivamente. É que se expulsa Fútbol por sala, unha persona, Marcou Iker Non sei. Losada no 82 un bo gol de falta que, golazo, bueno, golazo. poido chegar o empate incluso, se non me equivoco, pero moi complicado con menos, ao final o que dicimos, moi condicionado o partido, pero poden estar moi orgullosos os chavales do Celta, a verdad, moi orgullosos. Sí, a ver, que bueno, Buah, eu que sei, que- ao final de fútbol son cousas que pasan, os árbitros se equivócanse. Pero Buah. bueno, eu creo que hai que saber tamén onde estás, hai que saber o que estás pitando tamén, onde estás, a situación que é todo un pouco. É un despropósito que fixo aí o árbitro, un total Eu creo que despropósito. Para min é que non o comprendo, pero bueno, son cousas que pasan. Eu tampouco. Pero bueno, é o que hai. E despois nada, agora estáse falando bastante de que o Onésimo non vai continuar no Celta B. Xa, Non porque o Celta non queira, sino máis ben porque se fala de que vai ter ofertas de superior categoría. De feito, hasta escoitaba outro día que se falaba do Valladolid, por exemplo, porque, bueno, en Valladolid tamén parece que contan bastante con non estar por agora en primeira división. E bueno, falábase de Iago Iglesias tamén, para o Celta, pero bueno, non sei. mira, di aquí polo chat, o clásico aficionado da Real Sociedade que fala galego, bueno, galego da Real, que di que te entende bastante ben co que os árbitros benefician ao Athletic de Bilbao. Normal que o diga un da Real tamén, pero... Eu No, digo, sí. o sea, o Atlético é un club, o Atlético de Bilbao é un club que me cae moi ben, sempre que non ben, sempre, non sei, sempre foi un equipo que me gustou, sobre todo polo tema que ten canteira demais, pero que eu penso
de maneira totalmente crítica e imparcial, o sea, é que ao final xa cando estaba Villar na federación, non sei, xa había así como a veces parecía que había fechudinhas, despois cando fora o tema este de que se salvaran co tema dos maletíns e o Levante e tal, non pasara nada, non sei. A min, o do Atlético sí que creo que é un equipo ben considerado en España. Sona David Vidal para o Celta B. Imagina, Dubido moito. que pasaría se David Vidal entrenase o Celta B? Bueno, eu creo que é totalmente imposible, Xa, pero xa. se sucedera, Que pois crees? nada. Que pasaría? Supoño que os xogadores que andarían ben. Andarían ben, andarían... A mellor quitáballe o Instagram. Quitáballe o móvil os xogadores, o Instagram. Ao mellor. Pode ser, sí. Ten pinta de... Dicíalle, tú sabes, moi boa anécdota esa de que ten con Mágico González, que dixera Mágico fumaba, e dixeralle David Vidal, mira, non podes fumar. Sí. E xe Mágico, Como? e se me deixas darlle, se lle dou 15 toques esta cajetilla de tabaco, deixasme fumar. E xe David Vidal, se das 15 toques, non sei se eran 15 ou 20 ou 35. Se lle das, sí, claro, que eso non o vas facer. E colleu o tipo e deulle máis. E entón Sí. despois deixáballe fumar. Ostras. Así era David Vidal. Así era tamén Mágico González. Cuidado, Así era. Ti, cantos toques lle darás ti a unha cajetilla de tabaco? Eu creo que yo doulle un. Pois mira, eu ainda probei outro día con uns amigos. Non me sorprende. Dime tú, hubo unha vez que lle din dous toques. Ostra. A ver, dous Sí. toques así de casualidade, darlle un para arriba, darlle outro despois. Claro, de que foi totalmente de casualidade, porque ao final, ao ser ao ter unha forma tan irregular, é moi complicado. É como ti nunca probaches a dar toques con unha pelota de rugby. No, nunca fun de pelotas de rugby. Nunca, sí, claro que probei, joder, sí, obviamente. Pero non funciona, non vai ben. É moi complicado, moi complicado. Bueno, mira, dinche que estás medio fónico. Estás vendo agora, Xavieito? Sí, sí que estou medio fónico. Sí. Estou medio fónico porque este fin de semana foi na estrada a festa do salmón. Bueno, ao final o salmón para agora xa non vai moi ben normalmente. Pois, Non? Entonces ao final o salmón. E ademais o salmón é complicado a veces. E bueno, estuvemos así, eso, De risas. entre amigos, Bo fin. cantando un pouco, e bueno. Sí, Agora señor. estou medio un pouco fónico. Mira, eu non che notara, eu estaba aquí, eu vexote perfecto, tío, sempre te vexo ben. Eu teño sempre que me pasa algo, a procesión vai por dentro, Claro eso. que sí, claro que sí. Sí. Bueno, que nos queda? Que nos queda por ver? A ver, na pantalliña, imos a pantalliña. Que queres? Facemos unha cousa, queres xogar ao mítico xogo das pistas? Que xogue tamén a xente no chat, a ver se adiviñan antes que a ti, a ver se alguén adiviña. E despois pasamos xa ao fútbol profesional, co Dépor a banca tamén un pouquiño, falamos do Celta, do Lugo, que precisamente o Lugo acabou agora. Pois veña, vouche facer, son xogadores de terceira división, vale? Vale. Veña, va. Ti tes algo, por certo, tes algún xogo? Eu non teño nada hoxe, Camo. Eu sabes que É verdade, unha semana de cada dúas teño por motivos laborais, teño moi complicado. Pero Teño un xogo, o que sí que che quería preguntar que me molle. era que me dixeras, sabes, facer unha porra para comentala despois dentro de un par de semanas. Xa sabes que estes días estáse falando moito dos cambios de adestradores en banquillos galegos, non? Sobre todo estáse falando de Michel Alonso, que polo visto non vai continuar no Coruxo, estás falando de Iago Iglesias, que tamén dixo que non iba a seguir no Compus, estás falando tamén do banquillo do Celta B, estás falando do banquillo do Dépor. Sí. Entón, quero que me digas, Ajá. e apuntámolo aquí. Sabes que nós para as predicións non valemos un peso, sempre xo digo. Vai ser por eso. Por eso. Entonces quero que me digas, a ver, en que equipo pensas, evidentemente totalmente opinión, Sí. O sea, é así, non? Pero bueno, para tirarte uns triples, Vale, va. Veña. Entón, vaime dicindo ti e imos dicindo os dous. Vale, veña. En que equipo vai acabar Rubén de la Barrera? Ostra, pois falase Vai seguir no Dépor. do Las Palmas, Dice. Las Palmas. Sí, Veña. a verdade é que é o que pinta. sona máis. Pois eu tamén vou dicir Las Palmas, evidentemente, que tampouco hai moito non máis Claro. A non ver, hai moito máis que podo dicir que acaba no Rennes, pero
No, pero mira, eu vou dicir outra cousa. Eu creo que vai acabar que non vai acabar en segunda división. Eu creo que se xogou toda unha carta e que non lle vai sair ir con Las Palmas. Estás facendo o contragafe para axudar ao pobre Rubén de la Barrera, non? Porque senón, pobre... Evidentemente. Vale, A veña. ver, en que equipo pensas que vai acabar Mitchell? Michel Alonso. Mitchell Alonso. Sí, señor. Vou dicir que sigue no Coruxo. Que sigue no Coruxo. Moi ben. Buah, Pois eu digo... É que sabes que pasa? Que non sei quen vai acabar no Compos. É que eso é o que me... No Va. Compos, no Compos estábase falando bastante do segundo, creo que ofreceron o segundo entrenador a Rodri Sí. o posto. O que pasa é que el non ten dedicación absoluta ao fútbol, ou seja, ten outra profesión. Creo que o mellor costaballe máis, decían que lle costaría o mellor pois compaxinar, que bueno, que era unha decisión complicada. Pero o mellor, Entón, a ver, se o... Sabes, se poñen a billetera e lle din, toma, vas cobrar isto, ao mellor, non sei en que traballa nin nada, pero quen sabe, no, tampouco. sabes? Pero tamén é un tema complicado, ao final o do fútbol sempre é arriscado, cabo. Si a ti se che sai, sabes, no fútbol estás e calquera día non estás, non é Xa. nada fixo tampouco. Entón, Sábelo é ti. complicado. Sí, non é, De primeira non é. man. O Guardiola da Estrada. A ver, seguimos. Ti que dis? Eu creo que vai acabar no Compos Mitchell Alonso. Tá A ben. ver, dime agora en que equipo vai acabar Onésimo. Onésimo, pois se Sigue ten no ofertas... pode seguir. Claro, eu penso que Valladolid. Se o Valladolid descende, claro. Sí, é o que se estaba falando un pouco. Bueno, tamén Onésimo tamén é un xogador así bastante histórico do Cádiz, do Rayo. Así Sí. que eu vou me tirar un triplazo tremendo. Adiante. E vou dicir que ficha o Rayo. O Rayo Vallecano. O Rayo, veña. Está Paco Gémez Veña. no Rayo ou estou No, que va. Quen está no Rayo? Que non me acordo. Non sei. No Rayo, Non sei. non sei. Da igual. Seguinte. E por último, Iago Iglesias. o nome que está en boca de todo. Dinos Iraola, Santos que está en Iraola, efectivamente, É Antón. certo. Sí. É certo, que está facendo bastante Seguirá ben. Iraola. Agora está peor, pero bueno. Por último, Iago Iglesias. Estáse falando moitísimo, sobre todo de tres equipos, falase. Do Celta B, do Deportivo e do Numancia. Que son tres equipos realmente, o Celta B é filial Sí, dun, sí. dun bo equipo de primeira división, o Deportivo é un transatlántico na primeira ref e o Numancia un transatlántico na segunda ref. Pois mira, eu vouche dicir que é que é moi complicado. Eu penso que o Numancia non vai ir. Penso que se vai quedar en Galicia, que vai ir para o Celta B ou vai ir para o Deportivo. E penso que ao mellor vai para o Deportivo. Agora que vai marchar Rubén de la Barrera, eu vou me tirar o triple do Deportivo, que non é ningún triple, é máis unha bandexiña. Sí. A ver, eu o de Iago é que non sei, pero eu tamén diría que se vai para o Deportivo, verdad? Vou dicir que acaba no Celta B por levarche a contraria, pero sinceramente sí que vexo máis no Deportivo. E tamén parece unha aposta máis complicada tamén, pero tamén posiblemente tiñas máis que ganar tamén no Deportivo. Claro. Ao final o Deportivo sube, estás en segunda división, podes chegar a primeira división, Claro. co Celta B, bueno, mentras lle vaya ben o entrenador do primeiro equipo, É complicado, que no exacto. momento lle bastante ben, Exacto, pois por eso, eu un pouco porque Iago é unha persoa ambiciosa. E penso que o Deportivo ten máis nivel que o Celta B, é así. Sí, ten Obviamente, máis nivel, máis caché, máis... Claro, é que claro, ao final o Celta B é un filial. Exacto. Entonces, Ahora ben, pode ser que a nivel económico gañe máis no Celta B, eso eu penso que Pode pode ser, moi sí. posible. sorprenderíame, Posiblemente. un adestrador do Celta B cobrando máis que un adestrador do Deportivo. Vale, está na mesma categoría, pero... Bueno, o Celta é o Celta, pero... Ostra, ti crees que o Celta gastaría tanto... A mellor para quitarlle o adestrador ao Deportivo, sí que o fai. Se ten as dúas ofertas, o Celta di, pois douche un pouco máis. E ves A que ver, con eu nos. polo que vin por aí creo que tamén que o do Celta B foi máis sondeo, sabes, en plan tal. Co Sí. Deportivo creo que xa polo que vin, que non sei se é certo ou non, que xa houbo contactos, pero bueno, non sei. Pero sí que é certo que bueno, ao final non digo que o Celta B
vai a pagar máis que o Deportivo, senón que o Deportivo paga menos que o Celta B. O Deportivo ao final está nunha situación bastante complicada. Bueno, non sei. Pero tamén é atractivo eso, ver que, sabes, tal eu pensando un pouco, ves como é Iago, e sí que chamama, eu diría, vou intentar ir ao Deportivo, vou facer as cousas ben e vou volver a levar o Deportivo onde se merece. Dame esa sensación de que pode pensalo el así. E penso que, Sí. que tenga a capacidade para facelo, tamén cho digo. Sí, a ver, eu o que faría bueno, eu son do Celta, Sí. pero eu iría ao Deportivo. Eu tamén. iría ao Deportivo. Eu iría ao tamén. Deportivo. Eu penso que tamén, tío. Pero O que bueno, pasa é que eso habría que é máis arriscado, sí, é máis arriscado. habría que preguntarlle a Ao él, final- non crees? Sí. Mellor hai que Sí, sí. preguntarlle. O mellor hai que preguntarlle, sí. Pode ser. Bueno, Pero eso, o Deportivo ao final eu creo que é máis arriscado. Tes máis que ganar, pero tamén tes moito máis que perder, e sobre todo o Deportivo ao final, o Deportivo para o ano que ven como non ascenda ou, bueno, ou prácticamente ou case ascenda, non ascenda por pouco, pois mira, out. un que eu quería falar deste, seguramente non o teñas aí en plan, onde vai acabar? Fernando Vázquez. Non o ves no Compos, de volta. Se non, eu penso que Rodri vais a facer cargo do primeiro equipo, pero en tal caso, molaría moito Fernando Vázquez, Molaría moitísimo. Tamén se comentou, sí. Sí. Pero bueno, non sei eu se Fernando Vázquez. Porque, a ver, tamén o estilo de Iago, eu creo que a directiva do Compos, Manuel Castiñeiras e tal, o que queren facer é darlle un pouco continuidade a este proxecto, ao proxecto de Iago, non? Claro. Que foi o que lles funcionou. Por eso E ao final Rodri. Fernando Vázquez eu creo que sería un cambio Totalmente. bastante drástico, Certo. claro. Pero Sí. bueno, sí, a ver, polo tema de que ao final é un entrenador histórico da SD de Compostela e tal, sí que sería bonito velo, verdad? Sí. No Compos. Nin de coña, deixa na casa. Eso é o que pensa a afición do Compos. Bueno, e do Depor, o banquillo do Depor, que temos a enquisa en Twitter. Vai de momento 55 votos, 52% para Iago Iglesias, isto está votando a afición do Depor, intuyo. 34% para Borja Jiménez, 12% para outro adestrador, que non especifican. Así que a xente quera Iago, Sí, a ver, que bueno, a mí Borja Jiménez parece un entrenador espectacular tamén, O tipo creo que leva, o sea, ascendeu ao Mirandés, ascendeu tamén ao Cartagena, creo, non? Xa era el, creo. Dous ascensos de segunda B a segunda, ao final é un entrenador que conoce a categoría, bueno, ainda que agora cambie, conoce, sabe da exixencia de ascender a segunda. Estuvera no Ribadumia tamén, en segunda B, Claro. fixera moi ben. Sí. Bueno, non sei, un entrenador novo Sí. tamén, atrevido. A mí é un entrenador que tamén Non- me gusta, pero bueno. Non me acordo quen fora. Nunha entrevista que fixemos, un lería furar, mencionáronnos a Borja Jiménez como un exemplo. Creo que fora Fran Justo, penso que sí. Pero para justo Luis Carro, non me acordo, sí. Pode ser, claro, Luis Sí. Carro a mellor a ter esa conexión con Ribadumia, pero non me acordo exactamente, pero bueno, que nos lo mencionaron, e Borja Jiménez este ano estivo no Cartagena, en segunda división, así que sería interesante. Ribadumia no, quería dicir Rápido de Bouzas, Ai, sí, claro, no Bouzas. Non me acordo, As cores. non me acordo. As cores. Eu Non me acordo, non me acordo quen quen fora. foi. Bueno. A ver, pois agora que che parece se che fago eu o xogo e compites contra a xente no chat. Moi ben. Eso, a xente no chat, poñede rapidamente a ver se adiviñades antes que a Vieito. Vai aí, e iso tes un pouco de ventaxa, sabes que vai con un pouco de lajo o chat, así que Sí. tes ventaxa. Pero tamén eu son un solo e no chat son 28, así que, bueno. Pois veña, imos aí. Contra os elementos. Xogadores de terceira división. De que categoría? De que categoría? Terceira división. É que non... Vale. Va, veña, pois facemos así. Primeira pista. Xogador de 29 anos, 29, nado en Vigo, é de Vigo. Campillo, non sei. Non. Xoga para un equipo do sur, do grupo sur, Vieito. Kylian. No, eso non é de aquí, non? Non. Ah, Vale. 3. Compartiu vestiario con Félix Rial, con Borja Valle e con Iván Pérez. Antón, din por aquí, no, Antón non é. Eu en canto vexe alguén que o adiviña, digo, perdiches, Vieito. Luismi. Como? Luismi. Efectivamente, era Luis, mi tío. Buah.
A terceira, é a primeira vez que adiviñas a terceira, Aquí vemos unha A verdade foto que de sí, é un Luismi. xogo que se me dá horrible pero a verdade que sí. O do medio. Hoxe ando Mira, fino. Pablo Castro adiviñou tamén, xusto despois de ti dixo Luismi. Pero sí, mira, compartiu vestiario con Félix Rial na Cultural Areas, con Borja Valle no Ourense e con Iván Pérez, actual compañeiro. Ostras, con Borja Valle no Ourense.